Chega o filme que toma como base o videoxogo Gran Turismo a gran pantalla. Cal terá mellores gráficos? Que tal, saúdes de Gordillo? Facemos unha pausa aquí no verano Recuncho Gamer para falar dunha das novidades de cine que está relacionado cos videoxogos. Neste caso, Gran Turismo, a película que está inspirada no videoxogo, ainda que está inspirada realmente nunha historia real que ten como punto de comezo o videoxogo. Xa que neste caso fala dunha historia inspirada nun feito real na que un adolescente que xogaba o Gran Turismo chegou a participar no mundo das carreiras a través de unha academia que montou a propia Sony xunto a Nissan para intentar atopar algún condutor que viñese de xogar ao videoxogo. Se você perde o controle no jogo, você recomeça. Se perder na pista, você pode morrer. Quem é o melhor piloto pra você? Acho que é o Rory. Eu destruo ele em uma volta. Ian, só sabe jogar videogame e viver nesse sonho de carros de corrida. Pai, você sempre falou pra gente fazer o que a gente ama. Sabe quanto custa um carro de corrida? Antes de falar da peli, poñamos en contexto. Que falamos de Gran Turismo? Pois unha das sagas máis lonxevas no mundo da velocidade nos videoxogos, xa que temos que remontarnos ao ano 97, na primeira PlayStation, que temos Gran Turismo, que chama moito a atención polo seu acabado gráfico. Agora non, pero no seu momento sí que o petou bastante, e ademais porque era duns xogos que tiña como bandeira o novo mando DualShock, xa sabedes este que tiña os dous joysticks analóxico e tamén as funcións de vibracións, pois creo que foi este xunto logo Metal Gear Solid e algún máis destes que sí que fixeron bastante uso destes analóxicos, e pois destacou sobre todo pola gran cantidad de vehículos que tiña daquela, 140 coches era unha tolemia, estábamos acostumados a xogos tipo arcade, tipo Ridge Racer ou Daytona USA, que pois eso, se chegaban a 10 ou pasaban de 10, pois xa moitas grazas. Segunda parte témola con Gran Turismo 2 no ano 99, a saga pegaría o salto ao Gran Turismo 3 en PlayStation 2, en 2001, despois Gran Turismo 4, Gran Turismo 5 xa estaría en PlayStation 3, que tería unha sexta parte que non funcionou tan ben. Logo a seguinte edición, a única en PlayStation 4 sería Gran Turismo Sport e xa de este ano pasado temos Gran Turismo 7, que, aínda que podemos xogar PlayStation 4, pois xa estaba máis vendido cara PlayStation 5. Polo medio tamén temos algunha serie de spin-offs ou de lanzamentos secundarios, como poden ser o Gran Turismo 4 e 5 Prologue, un Gran Turismo para PlayStation Portable. Todos estes xogos que fan gala esa minuciosidade no recreamento dos vehículos, do seu son, o número de circuitos, todas as cousas técnicas que se vos podan ocurrir de partes do motor, da carrocería, toda a parte do coche, pois pode ser customizar e realmente pois ten esa ambición de simulador, non é un xogo orientado a arcade, senón a de estar tempo con el. A min de primeiro é un xogo que non me chama tanto por iso, porque é un pouco un xogo no que ti tes que poñerlle a paixón máis que o xogo che veña ti unha narrativa moi forte, como poden ser outros xogos máis directos como uns Burnout ou calquera dos xogos arcade que comentei antes de PlayStation e de Saturn. Pero non se pode negar que o acabado gráfico pois sempre é un dos xogos referencia de cada unha das plataformas nas que foi saindo, neste caso de Sony, ao tratarse un xogo exclusivo de Sony. Pero non me lío máis. Boa película. Quen dirixe esta película? Temos a Neil Blomkamp, que coñecido principalmente por District 9, logo tuvo outra serie de películas con desigual resultado, pero bueno, District 9 sí que foi relativamente ben acollida. E no guión participa xente que estivo en guións como o de Creed 3. Como os dicía, esta película está basada nunha historia real na que un adolescente conta como cumpliu o seu soño de conducir nun equipo de carreiras de verdade a partir de xogar moito ao Gran Turismo. Neste caso temos a figura de Orlando Bloom que pon a marcha a iniciativa GT Academy, Academia Gran Turismo, coa colaboración de Nissan e a través de aí busca a un non é adestrador a palabra, pero bueno, digamos un motivador, un enxeñeiro que interpreta a David Harbour, que quizá o máis destacable da película a nivel actoral, que será un pouco quen motive a este adolescente interpretado por Archie Madekwe. A estrutura é moi recoñecible, a película non é precisamente orixinal no que ven sendo a forma na que está composta a historia, xa que temos a persoa de orixes humildes, con unha familia que igual non está tan a favor, ou polo menos gran parte da familia non está a favor de que cumpla os seus soños. Logo temos unha estrutura moi recoñecible tipo Karate Kid, Top Gun, ou estas películas dos 80 na que hai unha serie de adestramentos ou mini probas e cada vez se vai complicando demais. En este aspecto, a película nos sorprende moito e os diálogos tampouco están moi alá, sobre todo ao comezo hai un pouco momentos de cringe.
Si é certo que logo a película vai pillando interese e vai acabando nun bo nivel, pero sí que ao principio é un pouco puchi, sobre todo para xente que estamos familiarizados co videoxogos, en plan, a ver, isto nun videoxogo non sería así tan que guai son, non? Pero a verdade é que eu esperaba unha cousa máis mediocre do que realmente temos, que é un produto que está entretido, está ben, a quen lle guste a franquía Gran Turismo ou lle interesa Gran Turismo, pois seguramente se chega a esta película e a vexa como un produto interesante. E que neste caso botolle un pouco en falta que se apoie un pouco máis no videoxogo. Sí que é certo que na estética, en algúns momentos, pois temos como unha serie de displays ou letreiros que fan referencia ao Gran Turismo, como por exemplo en case todas as carreras, pois vemos aí ese marcador que nos di na posición na que estamos, hai unha serie de presentacións, sobre todo cando imos ao circuito novo, pois hai un pouco esas instantáneas que podemos tamén ter nos Gran Turismo de, pois estás en Nürburgring, estás en Le Mans, estás en tal circuito, pois hai un pouco, xogase un pouco con esa estética. A nivel de montaxe, sí que está ben conseguida de ritmo, tamén cos planos, a fotografía, pois é interesante, non é un por cumplir, hai un poquinho máis de interese e hai un pouco de esforzo que se nota aí. En cambio, no reparto lateral, Orlando Bloom parece un pouco plano nese papel de produtor desta academia. Sí que é certo que David Harbour, como decía, como motivador, ten momentos interesantes, é un pouco que levanta un pouco o plano que está en xeral os actores. Destaco a Gary Halliwell, que fai da nai do protagonista. Parece que non contaba con Gary Halliwell das veces que salí, e a verdade que o pouquiño que podo apartar está interesante, aparte que ten cousiñas interesantes a súa personaxe dentro do pouquiño que sai. Temos unha interese amoroso aí que non pinta nada máis que ter 3-4 minutos de encher planos de xente moza queréndose, pero en fin, pois eso, personaxe femenino a nivel Oppenheimer, basicamente. E logo, bastante interesante o que fan ca música. Aparte, entre as dúas personaxes hai un contraste entre as dúas personaxes principais, o condutor e o mentor, digamos, pois hai un contraste musical entre eles. Nese caso, pois dá lugar a momentos interesantes. E aparte xoga un pouco o espírito de Gran Turismo, porque Gran Turismo sí que é certo que a nivel musical, os shows, me refiro, propoñía unha serie de variedades musicais que se queres poñer música clásica, pois podía poñer música clásica, se queres electrónica, se quería rock, se queres un pouco así máis chill out. Entón, hai un pouco esta filosofía dentro da película tamén se aparece así un pouco reflexada, por lo menos busco un pouco o encaixa aí. Como decía antes, botaba en falta de que haxa un pouco máis referencias ao videoxogo máis alá das visuais, pois igual un pouco en que puido axudar estar xogando videoxogo en chegar ao mundo real, que obviamente hai unha serie de diferencias, como físicas a nivel das forzas gravitacionais ou, bueno, eso, o empuxo que te ten o coche manexando na realidade, pero sí que boto en falta porque chega un momento que a película volvese como outra película de carreiras de superación, que está ben contada, pero entre a pouca originalidade do guión que aí nos apoia na cousa novedosa que podía ter isto, que é o videoxogo, pois aí sí que podía ter un pouco máis de lustre. Pero unha cousa que sí me gustou e que é interesado, como isto que vos dicía está inspirado nunha historia real, realmente as escenas de acción, o doble de coche, que conduce o coche, é a persoa que en realidade conseguiu facer isto. O sea, que digamos que o doble de acción é o propio inspirado no que se... Non se entendeu isto. Que o señor no que se inspira a historia é o que conduce nas escenas de acción. Así? Sí, vale, ben. Entón, Gran Turismo queda nunha película casi raspando notable, digamos que un pouco amago, que o peor da película é a historia e algúns diálogos que son un pouco, xa vos digo, moi 90s puchi de molar e demais, pero logo está ben rodada, non se fai pesada de ritmo, hai un par de cousiñas que sí que... carai, me estamos levando aquí a un sitio que non contaba, e están ben, e as carreiras, sen ser unha cousa na que estás cunha intriga de todo, cada curva e todo demais, sí que, pois eso, destacan uns momentos puntuais en cada carreira que, dis, vale, está ben contado, intenta ser axes porque tampouco é o que pretende este filme, e xa vos digo, non esperamos unha cousa peor do que é. Se vos chaman os coches ou se vos chamas a Gran Turismo, eu creo que é unha película bastante satisfactoria. Boto en falta un pouco personaxes un pouco máis de chicha, xa que tamén, aínda que se inspira, hai moitas cousas que se sacan da man. E non sei se isto conta como unha película inspirada en videoxogo, como poderíamos ter as de Sonic, Mario, Assassin's Creed e demais, pero se as metéramos nese saco, pois estaría no saco bo, que xa sabemos que non hai moitas, cada vez hai máis, por sorte, pero iso, que deixaríamos na parte boa, tirando a casi incluso notable se nos vamos a apartados xa máis técnicos do filme.
Así que nada, se vos avistes tamén, deixadme en comentarios que vos pareceu, se coinciden algunhas cosas que estamos contando, e tamén, se é a primeira vez que andades por aquí en Recuncho Gamer, pois sabede que tedes máis de 150 vídeos entre podcast, vídeos curtos contando cousas, por exemplo, documental A Coruña dos videoxogos, así que, porfa, suscribidevos aquí abaixo, e así estades pendentes tamén de cando haxa máis novidades, que tamén contamos que nas próximas semanas vayamos poñendo algún vídeo máis, e cando saibamos diremos vos polo podcast cando está, que hai xente que se anda preguntando a pouquiños. Tamén, lembrade que temos unha tenda na que podes pillar camisolas como esta, tedes a ligazón na descripción, e en breve sacaremos algunha camiseta nova, algún modelo novo, e por demais tedenos en redes como @recunchogamer, tanto en TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, onde quirades. E xa estaría, vémonos no próximo vídeo, saúdos de Gordillo e coidadevos.